Levamos moito tempo dicindo que en Galicia temos que apostar pola biomasa e hoxe votamos a andar a estrategia para impulsar a biomasa, desbloqueando as dúas primeiras medidas en materia de planificación neste sector. En primeiro lugar, desbloqueamos unha orden de incentivos para implantar equipos de biomasa térmica. Investimento de 9 millóns 300.000 euros neste ano 14, obxectivo contribuir a implantar mil caldeiras de biomasa e dirixidas especialmente ás familias, ás industrias e ás administracións públicas que teñan unha base territorial no ámbito rural. En segundo lugar, impulsamos redes de distribución desta enerxía, E de forma demostrativa queremos empezar pola xunta de Galicia e así hoxe eh, queremos anunciar que a primeira rede de distribución de enerxía de biomasa cunha caldeira de biomasa se establecerá neste complexo administrativo de San Caetano.